Dende hai tempo, o Executivo Outense ven realizando diferentes xestións para a consecución dunha bella demanda no municipio, como é a dotación de chan industrial. Despois da creación dunha comisión na que están representados todos os grupos da Corporación Municipal para traballar de forma conxunta e dar resposta así a esta bella reivindicación, o Concello ven de iniciar os trámites para a modificación do Plan Xeral de Ordenación Municipal e así poder incluir no mesmo unha zona reservada para solo urbanizable de uso industrial. Na comisión acordouse optar pola zona de xurisdición, próxima á Serra de Outes, ao ser o lugar que a priori cumpre con todos os requisitos para este tipo de solo. Trátase de terreos nos que xa existe algunha nave na actualidade e que inclúen zonas fundamentalmente de uso forestal, en algún caso agrario. A partir de agora ábrese un proceso cuxo primeiro trámite será precisamente a redacción dun estudo de avaliación ambiental estratégica, que unha vez concluído será enviado á Consellería de Medio Ambiente para ser sometido a consulta pública e para que se emitan os pertinentes informes sectoriais. O alcalde Manuel González indicou que se trata dun primeiro pero importante paso dun proceso que, segundo el, será complexo e longo, xa que depende de varias administracións e que agarda que chegue a bo porto. Tamén sinalou que esta localización conta co beneplácito do tecido empresarial do municipio, con quen se mantivo unha reunión e a quen se lle consultou previamente sobre as distintas alternativas.